O voceiro do Goberno local anunciou esta mañá que a Xunta de Goberno Local Extraordinaria aprobou a prórroga do contrato da auga durante un prazo máximo de 6 meses. Non se fixa período de prórroga, sino en todo caso que se fixa é un máximo que se dice polo tempo necesario e, de ser o caso, nunca superior a 6 meses. Non? Por tanto, a idea é que sexa dentro dun prazo máis razonable e, desde logo, nunca agotar o prazo dos 6 meses, vamos, salvo que sea por cuestións que sobrepasen a vontade política. Ademais, esta Xunta de Goberno Local Extraordinaria tamén deu o visto bo á contratación de 6 obras e o inicio de licitación doutras 5. Todas elas suman un total de 4 millóns de euros. Entre as obras adxudicadas está a mellora lumínica da parroquia da Canicouba e dos lugares de Acevedo e Rañadoiro en Ponte Sampaio, por un valor de máis de 195.000 euros a empresa Setga. Como sabedes, con isto completaríamos a parroquia de Ponte Sampaio todo con LEDs e a parroquia da Canicouba. Quer dizer, quedaría con tecnoloxía LED estas dúas parroquias, que implica un aforro enerxético, que implica unha disminución de averías, que tamén hai menos emisión de CO2 e menos contaminación lumínica. A aprobación de 2 contratos de ferramentas informáticas do Concello, a adxudicación da rehabilitación da Fontaíña na parroquia de Lérez, a rehabilitación da vía que une Muíños e Ferreiros en Campañó e a mellora da accesibilidade na contorna do IES Torrente Ballester. En relación ás obras que inician o proceso de contratación, son o Parque Infantil de Campo Longo por un importe de 300.000 euros. Dende o Concello agardan poder executar este proxecto de cara a finais deste verán. Agardamos que no verán, finais do verán, pois este executado este parque e que vai a ter unha dimensión moi grande, non? Porque vai a ter 3 zonas diferenciadas. Por un lado vai a ter unha zona para menores de 6 anos, por outro lado vai a ter, esos son 200 metros cuadrados, unha zona de 450 metros cuadrados que é para maiores, por tanto, maiores de 6 anos, pero que vai a ter unha tirolina e vai a ter un tobogán, bueno, máis que respetable, porque vai de ser de 6,5 metros, quer dizer que xa é un tobogán, non digo de aquapar, pero, bueno, xa é máis tal, non? E ao mesmo tempo vai ter unha tirolina, etc. Non? É dicir, vai a ser un parque que vai a ser, digamos, un avance importante nos parques infantís que estamos facendo na cidade. Outro dos traballos que se inician en contratación é unha ferramenta para a contabilidade de custes do Concello, o Plan de Atención Familiar a Menores, que sae a contratación por 99.000 euros o ano, a aprobación da contratación do campo de fútbol de Campañó por 999.000 euros e o de Ponte Sampaio por 2,3 millóns de euros.